Hola, Robert, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Conste que a mí me molaría que tocaran a de Protección Civil, ¿eh? Porque caería moi repartida, ¿no? Sí. Bueno, para ti no, para ti no. A mí no, claro. Para ti non caería. A foto hoxe flipas, A ver, quen é? Bueno, eu... Dime, quen lle tocou? Mira, mira. Que pasou? Que pasou? A ver. Vamos ali, que Vas para está... Sí. Pero que pasou ali? No, porque... No, aí pasou porque algo. No, porque a xente flipa. No, ríese da foto, No, de verdad. No, dadle un aplauso a Tura, un aplauso para Tura. Que? No, cuidado, Ali. sí. Tura, pasa para aquí, Vete para aquí. Pasa por encima, vete por aquí. Ven, sí. El tío grande. No, pero é que ten problema, Roberto, hoxe. Ten algún problema de mobilidade hoxe. No, ten problema de mobilidade hoxe, sí. Nos pés non. No, pero conto por que merece sacar foto Tura hoxe. É que Tura hoxe ven aquí facendo un esforzo tremendo porque fixaron unha colonoscopia hoxe. Sí. Con dous. Entre dous? Con dous dedos. Dame non, a colonoscopia que che mete unha cámara. Sí, é verdade. Non. Pero poño o micro, fixaron eso, sí? Sí. Eso é moi desagradable o pre. É o pre. Que tens que tomar, que tens que tomar. No, que tens que tomar non sei que, tens que estar sin comer 15 días. No, 2 días só. Tres. O sea, meteronche unha cámara para ver se estaba todo no seu sitio. E que tal? Bueno. No, digo, Dolorido. no, digo, que tal, Dolorido. Que tal o resultado? Ya, o resultado ben. Pero dolorido. Sí. Menos mal que está acolchado, verdad? Que Sí. Dame o móvil logo. Cámara, la venga, cámara. va. O móvil para Está sacar foto. nervioso, ainda está en shock. Sí, Esto está leva varios anestesiado. días. Está o móvil, Leva venga, varios va. días, River. Para sacar a foto, Tura. Claro, esto consiste... Claro, esto... Pero, Tura, más foto. ¿Qué querías? ¿Qué querías? Agora por levantar. No. Sí, tranquilo. Venga, vamos a... Vamos, Coque. Eu fun a vez facer, fixeronme colonoscopia, pero no mismo día, no mismo tempo. Colonoscopia e o, como se chama? Gastroscopia. Sí. E eu dixo, por favor, se hai que empezar primeiro por aquí e despois... Sabes? Se é a mesma cámara, primeiro gastro e despois... Eu fixen fai 2 semanas tamén, sí. Eu fixen fai 2 semanas tamén e podían cantar un pouco os materiales. Aí estamos. Sí, Un venga, aplauso para este Gracias, fenómeno. Tura. Venga, vamos a... Falamos antes con a xente de Protección Civil, ahora falamos de hospitales e vamos seguir falando de hospitales. Que difícil é aparcar nos hospitales, ¿Sí ou non? Da igual donde seña. A Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra, Ponferrada, Cincinnati. Joder, hai 400 camas. Eu non digo máis. Pero se hai 400 camas, terá que haber 400 plazas, digo eu. Mini. Pois aí o vedes, que está a tope, complicado. Mirad o que pasou hai pouco en Santiago, que unhos houve unha pelea, porque sabes o típico, que sale un, querense meter dous, un día, non, eu puñero intermitente, agora acordaste de puñero intermitente, agora que non pos nunca. Hai moita xente que opta, aquí en Santiago polo menos hai, creo que en máis sitios, estas leiras que hai, que ten un prado ao lado do hospital, que xa, que dice, vámoslle plantar patacas, non lle plantamos nada ao prado, non lle plantamos nada. Vámoslle plantar Peugeot 205, que é o que lle vas plantar ao prado. Aí o vemos. Que pasa? O problema é que o aparques aquí nestes prados, nesta leira, mira, claro, ao mellor iba a consulta, ao final quedou ingresado, igual morreu ali, e fora el solo e a familia non sabe onde está o coche. Hai que ter cuidado porque podelo perder. Tú aparcas ali na leira, pero depois cando volves, xa non está o señor que che cobrou 5 euros. Por qué? Porque vai en Hacienda a dar de... a pagar o... Eso non miran, os autónomos, sí, o autónomo, ven para cá. Despois, claro, normalmente nos hospitais hai un parking, moi barato, moi barato. Home, é un sitio onde che cobran por ver a televisión, imagínate por meter o coche no parque. O curioso dos parkings
Non sei se vos pasa a vos que tú chegas no parking e pon fora 100 plazas libres. E entras, e onde están esas... Onde están esas 100 plazas libres? Nas atopas. Entonces é que, claro, chega o momento que tú aparca, busca, non hai de aparcar, mete o coche e tal, tú cando chegas á consulta do médico, se te dice, que lle pasa? Non me acordo, porque xa estuve dando volta, vai, non me acordo.